O aire fresco de mar curo feridas e loitos, que sexan poucas ou moitos é necesario sanar. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido o perdido e recollo o que quedou, e co que me queda vou seguindo o meu percorrido. Para seguir camiñando fago noite na esperanza, apóiome nas lembranzas e alimentome de sons, e nútrome das cancións que dan cor a esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir, que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e coa voz do silenciado cantar quero con paixón, ca querencia e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras que Elixiu ser unha pioneira na literatura infantil e xuvenil. Decidiu escoller os avós. E como era así de especial, non o fixo de calquera xeito. Naquel tempo, o pouco que se escribía para a xente nova sempre era didáctico para aprender algo, para nos contar unha ensinanza, e iso a María Victoria Moreno non lle gustaba nadiña. Así que en 1973 publicou Días para encher de luz os días en que o sol non me sorrí, en que non te teño a ti para inspirarme melodías. E así seguirei rimando no medio do bombardeo, emulando canso reo reconvertido en poeta, que tengo fora por meta e tengo dentro valeiro un ollar sempre tristeiro e o pensamento no ar, onde voa o meu cantar, onde non hai carteleiro. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e coa voz do silenciado cantar quero con paixón, ca querencia e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras quede corazón. E invocando a redención neste recuncho do mundo faise o meu canto. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido o perdido e recollo o que quedou, e co que me queda vou seguindo o meu percorrido. Para seguir camiñando fago noite na esperanza, apóiome nas lembranzas e alimentome de sons, e nútrome das cancións que dan cor a esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir, que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e coa voz do silenciado.